Hoxe, como cada día 3 de decembro, unimos para conmemorar o Día Internacional das Persoas con Discapacidade baixo a nosa iniciativa, baixo o mesmo paraguas, para poñer en primeiro lugar os dereitos de todas as persoas e defender a diversidade é un gran valor grave na sociedade. Xa pasaron 5 anos desde que abrimos os nosos paraguas de cores por primeira vez. En todo este tempo conseguimos chegar a todas as provincias galegas unindo a miles de persoas a máis de 80 entidades socias da Coruña, Pontevedra, Vigo, Santiago, Lugo e Ourense. O paraguas é o noso símbolo para mostrar que compartimos o mismo desexo lograr un mundo sin discriminación, sen barreiras, con oportunidades para todas as persoas. Pero este ano non podemos levar os nosos paraguas ás rúas. A emerxencia sanitaria pola COVID-19 provocou un enorme impacto sanitario, social e económico a todos os niveis, cambiando por completo as nosas vidas. Ese impacto foi aínda maior para as persoas con discapacidade, familias e entidades sociais, que vimos como a pandemia poñía en perigo moitos dos logros alcanzados ata o de agora, e mesmo a propia supervivencia de moitas organizacións. Tamén nos impediu prestar algún servizo nos meses de confinamento. Pero se algo define o noso gran movimento é a enorme capacidade para superarnos, para afrontar calquera dificultade. En un día como de hoxe, queremos seguir exixindo ás administracións públicas o seu compromiso firme e claro coas persoas con discapacidade e que veña da man dun incremento de apoio social e económico. Gustaríanos tamén seguir contando co apoio da ciudadanía e do sector privado a través da responsabilidade social das empresas. A pandemia mostrou dificultades na coordinación real entre os sistemas sanitarios, educativos e sociais. E por iso demandamos que a coordinación sexa real para garantir unha resposta rápida e eficaz ás necesidades das persoas con discapacidade e das nosas familias, xa que moitos asumiron en soidade os coidados durante a etapa do confinamento. Unha crise sanitaria e económica non pode ter como consecuencia unha crise de dereitos. Seguimos demandando o noso dereito a ter unha vida independente, a unha educación inclusiva de verdade, con todos os apoios que podamos necesitar, e poder acceder ao mercado laboral en condiciones de igualdade. Mais agora, nesta complicada situación que estamos a atravesar. Debe garantirse o apoio ás entidades sociais que durante esta emerxencia social están á beira das persoas con discapacidade e das nosas familias. O peche de moitos centros durante estes últimos meses e a falta de terapias e tratamentos supuxeron unha gran deterioración física e cognitiva para moitas persoas. Queremos que se recoñeza o valor das iniciativas sociais. Sabemos que a situación é difícil, pero se hai algo que nos move é a ilusión e esperanza de que sairemos adiante co apoio de toda a cidadanía, dos movimentos sociais, das administracións e dos organismos públicos e privados, de tantas persoas que hoxe abren o seu paraguas connosco para exixir o noso dereito a ser felices. Os cambios poden ser reais se contamos con todos vós, co respaldo dunha sociedade unidas polos valores do respeto e a igualdade. Moitas grazas.